O Bloque Nacionalista Galego imos trasladar hoxe ao Comité de Seguimento Municipal da COVID-19 a proposta de que se faga obrigatoria a utilización de máscaras de protección FFP2 en todo o persoal municipal e tamén nas traballadoras e traballadores das diferentes empresas adxudicatarias e concesionarias que xestionan servizos municipais. Entendemos que esta medida ten que aplicarse sobre todo e de maneira urxente naquel persoal que desempeña en servizos que teñen atención directa ao público, como pode ser o caso do servizo de autobús urbano ou do servizo de atención ao fogar. Consideramos que neste contexto dunha terceira vaga descontrolada cunha moi preocupante dinámica de transmisión do virus cun incremento moi perigoso na presión asistencial e cando a cidade de Vigo xa ten unha incidencia acumulada que supera os 450, entendemos que é o momento de reforzar as medidas preventivas naquelo que depende directamente do Concello de Vigo. Temos que blindar os servizos municipais, temos que facer inda máis seguros os servizos que atenden o público. Entendemos que esta medida debe ser adoptada coa maior urxencia e que o Concello de Vigo ten que arbitrar todas as medidas e os medios que sexan necesarios para que tanto o persoal que depende directamente do Concello de Vigo como tamén o persoal destas contratas municipais, polo menos mentras non se consigue reverter esta situación, esta curva crecente de contagios, se asegure que todo o persoal traballa e atende cunha máscara FFP2 que é que dota dunha maior protección tanto ao traballador e traballadora como ás persoas como conxunto da cidadanía que é atendida nos diferentes servizos municipais. Neste momento que hai un stock disponível destes medios preventivos, sería unha irresponsabilidade pro BNG que non se adopte esta medida a de obrigar a utilización de máscaras FFP2 precisamente cando máis necesarias se están a demostrar que son.